Pois, boa noite a todas e a todos, moitas grazas por acompañarnos hoxe neste acto. A verdade é que é un acto moi ilusionante para nós por moitos motivos, non? Mesmo nos acabamos de enterar que é a primeira presentación que hai, non? Deste libro. Quero dicir que, en realidade, vimos a traxectoria de Lourenzo, que a coñecemos, a temática do libro, e xa por eses feitos nos parecía unha obra moi interesante para poder presentar aquí hoxe, pero tamén pois, nos fai particular ilusión pois, ser partícipes da primeira presentación que se fai do libro. Lourenzo Fernández Prieto ten pois toda a vinculación coa nosa comarca, coa Mariña. A primeira cuestión porque naceu aquí cerquiña, na Devesa, en Ribadeo, no ano 61. Con nós aquí en particular, en Lourenzá, neste ano, pois tamén entendemos que temos ademais unha vinculación moi importante, porque foi autor do limiar do libro Diario de Guerra de Francisco Fernández del Riego, tamén que se editou neste ano. Pues tamén temos este vínculo a maiores, non? Por outra parte, este ano 2023, que tan especial foi para Lourenzá, por dedicarlle as letras galegas a Francisco Fernández del Riego, pois tamén creo que foi un ano tamén singular para o propio Lourenzo Fernández Prieto, porque no mes de xuño, entre outros moitos feitos que lle puideron acontecer este ano, pois ingresou como membro numerario da Real Academia Galega. Pois todas estas cousas pois nos fainos que sexa ilusionante tamén compartir este final de ano aquí todos xuntos. Lourenzo Fernández Prieto é catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela. Ten unha obra inxente, non só no que son os títulos que el fixo xa de xeito particular, senón tamén como membro de partícipe de moitas obras que son corais, non? Como o propio libro que imos presentar hoxe aquí, non? Galicia, un golpe sin cuartel, unha guerra sen trincheiras. Nos parecenos moi interesante coñecer moi ben a nosa historia para saber quen somos, onde vimos e tamén para aprender de cara ao futuro para que haxa feitos escuros e épocas terribles da nosa historia que non se volvan a repetir. Lourenzo Fernández Prieto centra a súa investigación en moitos temas, pero en particular hai como dúas grandes temáticas, que é a historia agraria e todo o que ven tamén coa época franquista, con toda a represión, o tema da memoria histórica e da guerra civil. A parte das obras que realizou, foi un dos investigadores principais do proxecto Voces e Nomes e Voces, que era ao revés, sobre memoria histórica, e tamén coordina o grupo de Historia Agraria e Política do Mundo Rural, Istagra, que ten que non sei, vou ler algúns, pero creo que o interesante hoxe é todo o que nos diga el, realmente se faláramos de toda esa obra como coordinador, como autor principal ou como investigador, pois creo que ocuparíamos ao mellor un tempo que é moito mellor que o poidamos escoitar a el, non? Pero por citar algúns, dende aquel primeiro, non sei se era a primeira obra túa, que xa se basaba na túa tese, Labregos con ciencia, a Granxa Agrícola da Coruña, traballo sobre Roz Codina, agricultura e capitalismo en Galicia, Donos de Seu, estudios de historia agraria de Galicia, Leche e lecheras no siglo XX do 2020, Golpistas e verdugos de 1936, Memoria de guerra e cultura de paz, en el siglo XX tamén de España a América, Facendo historia coa memoria, historia da guerra civil contada por, en este caso era en castelán, por dos hermanas, Senderos de la historia, La nación omnipresente e unha cantidade moi importante de obras. Eu, cando estaba lendo un pouquiño sobre este libro, que por certo creo que falta tamén moito
para profundizar nele, para que se digan moitas cousas, porque creo que é realmente interesante, pois quedeime así un pouco con algúns así cousas moi como bastante impactantes. Non houbo guerra, pero houbo unha gran violencia, non houbo guerra, pero houbo detidos, asesinados, mesmo campos de concentración. Non sei, unha historia que creo que deberíamos coñecer para entender donde vimos e, sobre todo, para non repetir esas grandes barbaridades que pasaron nun pasado moi recente, non? Moi próximo a nós. Nada, graciños, e esperemos que o disfrutedes. Ben, pois, grazas a ti, Isabel, e aos amigos que me convidades e amigas que me convidades, que a verdade é que agradecevolo moito porque non quería este ano houve un momento que iba a vir aquí a un curso de grau e non puiden vir, e entón non quería acabar o ano Fernández de Riego sin vir a Vilanova, e entón, aparte de que vos me convidastes, a min a verdade é que me facía ilusión. E isto de que ao final fora o primeiro sitio onde presento o libro, pois tamén, porque estou cheo de amigos desde Mondoñedo hasta Ribadeo, o sea, que máis podo pedir, non? Amigos e amigas. O sea, que por min encantado. E gracias sobre todo polo interese no libro, non? Que o vistes e, en fin. O libro, ademais, está en castelán, non? Que algunha xente, cando saliu, me dixo, e por que en castelán? Bueno, porque en galego xa publicamos moitas cousas e este é un asunto que tamén publicamos en inglés e que tamén publicamos en castelán. O libro saiu en setembro e, de feito, no título non debería de levar Galicia. Ese foi un error. Que, bueno, como nos lo edita unha editorial valenciana, que é a editorial da Universidade de Valencia, ao final lle meteron o de Galicia, pero se fora Madrid non poñería Madrid, non? Poñería un libro sobre a guerra e falaría do que falase, non? Non é que non quixéramos que poñera Galicia, porque sí que só fala de Galicia, pero é que desde aquí podemos explicar todo o que pasou no 36, non nos fai falta poñer Galicia, nin Alicante, nin Almería, non? Esta forma de entender como se construiu o pasado e o presente, no que nós non temos que decir o que somos, porque xa se sabe, quer dizer que non fai falta decirlo demais, non? E porque en términos editoriais, de feito, tamén vos digo que isto é un problema, porque vai ser clasificado o libro como algo que fala solamente de Galicia, e nós o que estamos facendo aquí é falar de algo que non se fala no conxunto do Estado, ou se fala moi pouco, e que só falan algúns colegas, por exemplo, da Rioja ou de Navarra. De onde? De onde o golpe triunfou. Porque o que ocurriu ali, que foi o que ocurriu aquí, é distinto do que nos contaron. E aí empezo un pouco o que quero explicar, non? E quero explicarvos un pouco de que vai o libro, porque entendo que vos interesa, pero tamén me gustaría, porque me pasa sempre que o que contamos, porque isto non é só o meu, vai vos causar algún tipo de extrañeza, non? Entón, seguramente despois teredes preguntas ou incluso controversias ou dúbidas ou o que sexa, non? O libro reúne, pois, en fin, antes he citado algún libro do 2010, que xa era resultado do proxecto Nomes e Voces, reúne 20 anos de investigacións. O sea, que hai moito traballo. Pois está a tese de Xavier, que están por aí alguén que o conoce ben, non? Está a tese de Conchi, está a tese de Aldara, están un montón de traballos que se foron facendo ao longo de 20 anos, non? Claro, sobre algo que pasou hai 87 anos, casi 90, casi 100, o sea, hai moito tempo. Pero pensamos que sabemos moito de todo aquelo. Quen non pode, a calquera de nós lle preguntan, contame algo da Guerra Civil e empeza a falar, non? Todo o mundo ten cousas que contar, todo o mundo sabe, por familia, por memoria, porque leeu, porque estudiou. Hai moito escrito, hai moito publicado, casi tanto como o asesinato de Kennedy, e non exagero, son dúas das cousas das que máis escribiu en términos históricos nos últimos 60 anos. Hai moito recordo, hai moita memoria que non sale á luz, que vai saindo, e por iso lle chamamos memoria a todo o que non se contaba e agora se conta, non? Porque estaba aí. Pero sobre todo hai tamén moita propaganda e moita manipulación política, como é lógico, non? A historia faise sempre desde o presente. Entón, a nos,
o que nos interesa é ver desde hoxe, desde o século XXI, mirar a través destas investigacións e dos traballos meus e de toda a xente que publica aquí, que somos un lote deles, logo os contarei, como interpretamos hoxe a Europa democrática no Estado español con unha constitución democrática desde hai 40 anos, como interpretamos o que pasou no ano 36 e a partir de entón. O que queremos é entendelo, queremos explicalo e queremos interpretalo, que esa é a parte importante. Non queremos que nos lo conte, queremos decirnos o seu significado. Que significa aquilo? Non fai falta que vos xure, porque escuitástelo todo na casa sempre, que a historia fana os que ganan, non? Igual que aquel outro dito que tamén utilizamos, cada un conta da feira como lle foi nela, ven sendo o mismo. E así en sitios de feira como este se entende millor. Cada un conta da feira como lle foi nela, e o que fixo a guerra, e o que ganou a guerra, conta como vencedor. Pero mesmo os vencidos, bueno, como vencedor e con unha dictadura de 40 anos. O sea, non é só un feito, non é só ir á feira e volver. E ir á feira e volver e estar 40 anos contándoche como che foi na feira. E o ben que mercaches, porque non vas contar que mercaches mal ou que vendiches mal. E logo está os vencidos, porque o relato dos vencedores é o que manda, non? E o relato dos vencidos é un relato que se foi diluindo e difuminando pois, co amarguexo do paso do tempo. Hasta un punto que non podedes nin imaginar. Por eso me interesou tanto precisamente o diario de guerra de Fernández del Riego, porque o que el contaba ali era o mesmo que nos contábamos aquí. Non era o mesmo, pero era o valor de alguén que o contou ali, vivindo ali, e que coincidía co que nos vemos, ¿no? Desde aquí, desde o presente. E iso, por que coincidía? Non é común. Por iso o diario dele era pouco común. Bueno, pois porque a explicación de por que coincidía estaba en que nunca fora publicado. Precisamente, nunca foi publicado porque ninguén o iba a entender. Ninguén iba a entender o que el contaba naquele libro. E o que el contaba era basicamente algo parecido ao que contamos nós, solo que desde... Justamente creo que o título do libro me sabe, non sei, que o título sí que foi unha cousa máis miña, sabe un pouco da miña lectura de Fernández del Riego, non? El está nun golpe sin cuartel, porque además está moi cerca do cuartel do Hórreo, de Santiago, onde deron o golpe, e é de onde ten que escapar, de onde lle dicen non pases pola tenencia do Hórreo, que ali te queren coller, e está agochado nunhas casas, e logo noutras casas, que hoxe sabemos de quen eran, ademais, e ao final se acaba presentando, porque sí que hai unha guerra con trincheiras, pero non está en Santiago, nin en Galicia. A guerra con trincheiras está onde nos contaron, en Teruel, e no Ebro, no Jarama, en Madrid, por aí adiante, non? E o raro de Fernández del Riego, volvendo ao conto, é que el... O raro non, a ver, raro non é singular e é recoñecible. Hai pouca xente como a él que fora capaz de manter a visión republicana e galeguista a pesar da dictadura. A mellor por eso a moitos como el lle chamaron, recordades como lle chamaron a transición? Galeguistas históricos. Porque era unha forma de decir que quedaban no pasado. El non quería quedar no pasado, pero quedou no pasado hasta que morreron, porque os colocaron nun pasado que eles viviran e que eran incapaces de explicar. Por eso nunca publicou aquel libro. Por lo tanto, temos a visión dos vencedores e temos a visión dos vencidos. Pero non son as únicas que hai. Non poden ser as únicas que hai. Logo está a nosa visión desde o presente. E, sobre todo, a visión que podían ter todos os que vivían antes de xullo do 36. É dicir, antes de que pasara todo. Nós somos netos e bisnetos. E nós temos dereito a ollalo como queremos. Non temos por que estar agarrados de... Sí que estamos influídos polas memorias. Pero a memoria é unha cousa fragmentaria, subordinada, particular, familiar. A historia ten que ser unha cousa máis global. E na lógica democrática, a historia daquel pasado ten que ser democrática. E non é. Non é, non porque o diga eu, porque se ainda temos ata onte mesmo o Val dos Caídos chamado así, cando en realidade
debería de chamarse campo de concentración de Cuelgamuros. Se un entra en Madrid, o primeiro que se encontra é o Arco da Victoria de Franco, é evidente que non fomos capaces de construir unha lógica democrática do pasado. O que facemos aquí no libro, cos instrumentos e cos métodos da historia, da investigación histórica e con este amplo número de autores, é intentar, efectivamente, reconstruir todo aquel pasado. E para empezar a reconstruirlo, empezamos non polo 36, empezamos por antes, ¿no? O libro ten 4 partes que intentan reunir esa idea de golpes sin cuartel e guerras sin trincheiras, e, bueno, conseguimos algo que nos parece moi importante, que Pablo de Greiff, que non sei se a todo o mundo lle sona, pero Pablo de Greiff é un investigador colombiano que foi comisionado da ONU para o pasado incómodo español, es decir, para toda a cuestión de reparación, memoria, reconciliación, que como lle chama a ONU, a revisión deste tipo de procesos do presente e do pasado, ¿no? E Pablo de Greiff, que é colombiano, e seguramente vos sona o apelido, porque o seu avó, ou o seu pai, xa non recordo moi ben, era o famoso fiscal que vistes na serie de televisión sobre Pablo Escobar. Ali hai un fiscal que se chama Pablo de Greiff, que efectivamente, pues, agora mesmo non recordo se o pai ou o avó dele. E Pablo de Greiff, cando estuvo facendo o seu percorrido por España, entre o ano 12 e o ano 18, falou con nós, falou coa xente do proxecto, e a verdade é que ele decía, e nós tamén, que nós decíamos que nunca encontráramos a ninguén que entendera tan ben o que queríamos decir, ¿no? E ele decía que non encontraba ninguén en España que explicara tamén o que el tamén creía entender. El non é historiador, é politólogo, traballaba para a ONU, para as Nacións Unidas, e traballa nunha universidade de Nova York. Eso pasa nos a todos. Non pasa nada. E, bueno, pedímoslle que si quería facernos o prefacio do libro, e fíxono. Temos unha longa introducción na que intentamos explicar isto que hoxe estou explicando e que vos explicarei despois. Hai unha primeira parte na que falamos de algo que nunca se fala, porque todo empeza dicindo que aquelo estaba para ser, que xa era visto, que non había outra, que tiña que ser. Claro, quen di eso? O que o fixo. O que o fixo, non o que non o fixo. E o que nos queremos explicar, bueno, pues que había unha sociedade que cando unha estudia antes de xullo do 36 era unha sociedade pues, moi plural, para empezar, ¿no? Logo daría algúns datos desta pluralidade. A segunda parte fala do proceso de destrucción do mundo liberal, porque cando falamos do golpe de Estado do 36 e falamos do falanxismo e falamos da guerra, da dictadura, nunca acabamos de entender, ni siquiera os historiadores, e nunca acabamos de explicar que en realidad o que ocurre é que hai un réximen e hai todo un proceso que o que fai é querer sustituir o mundo liberal. Non a democracia, senón o mundo liberal. O mundo dos casinos, da masonería, dos sindicatos, das sociedades agrarias, dos partidos políticos, do republicanismo, pero tamén do catolicismo social. Todo eso se quere destruir naquel contexto dos anos 30. Na terceira parte, e o que explicamos é, digamos, como se produce un proceso de golpe relacionado con matanzas que obliga a alinear a todo o mundo nun bando ou no outro, porque detrás de todo eso está non unha guerra, sino a creación de unha guerra. Porque a guerra tampouco aparece de momento. Aquí a xente non se mata. Non, pensade hoxe, vos credes que se hai un golpe de Estado, ou pensade no 23F, non? É dicir, bueno, e daquela a memoria era máis complicada, e quen estaba no exército nos facía temer, non? Pero vos imaginades que aquí un señor vaya a buscar a outro para pegarlle un tiro nas curvas da Maradona? Non. Eso non ocurre así porque sí. Eso hai que construílo, hai que forzalo. Se algo temos claro como historiadores é que non estaba para ser. A terceira parte intenta explicar como no contexto xa da guerra se vai construindo un novo Estado, ao que se lle chama así, novo Estado, e que ten como modelo só un modelo, só pode ter un modelo. Que é o modelo dominante na época, e o modelo de referencia, que é o modelo italiano e o modelo alemán. Era o modelo que había no ano 36. E era o modelo que había
ata que despois da Segunda Guerra Mundial o asunto empezou a virar e entón empezaron a ver as orellas ao lobo e foron capaces, os que ganaran a guerra, de aguantar sin cambiar, que non foi fácil, hai que recoñecer que tuveron mérito. E logo hai unha cuarta parte na que falamos do presente dese pasado incómodo, do punto de vista da memoria, precisamente, non? É dicir, pois, como se trata na escola, como se trata desde o punto de vista xurídico, como a idea de reconciliación, que é o último capítulo que fago eu, é unha idea que foi moi importante hai 40 anos, pero que hoxe non nos sirve para nada, para entender o pasado. A idea de reconciliación está ben, e manternos reconciliados tamén está moi ben, pero detrás desa idea de reconciliación tamén había a idea de, bueno, vamos a esquecer o que pasou. O que vou a facer, xa para ir avanzando, porque de verdad que quero que bueno, a ver se conseguimos establecer un diálogo, porque eu tamén aprendo moito de vos, normalmente, é explicar o título, non? Porque falamos de 1936, un golpe sin cuartel. Antes avanzaba falando de Fernández del Riego, pero o que ocurre co golpe do ano 36 en Galicia, en todo o Estado, porque aí a lógica nosa é unha lógica estatal, ¿no? E que ben derivada da lógica política estatal e, sobre todo, da lógica militar, que é o máis importante, ¿no? Nos anos 30 hai unha crise de modelos políticos, o sea, hai unha crise da democracia de tal envergadura que no ano 39, antes de que empece a Segunda Guerra Mundial, no mundo quedan 15 democracias. Non 20, nin 25, nin 30, 15. Todas as demais se convertiran en dictaduras, en todo o mundo. É dicir, que a República Democrática non o tiña fácil, pero non por isto, por aquelo, pola Iglesia, ou pola reforma agraria, non o tiña fácil porque naquel mundo, no mundo dos anos 30, manterse como democracia era realmente difícil. E o golpe militar do 36, que deron algúns militares, non o exército, como sempre estudiamos na enciclopedia Álvaro, senón algúns militares, a maioría deles, por certo, coronéis, non xenerais, porque a maioría dos xenerais se mantuveron leais, dos xenerais en exercicio, e os xefes de división, que eran os equivalentes aos capitanes, que logo foron capitanes xenerais, ¿no?, das rexións militares. Pero un golpe militar é un golpe militar, non se fai coa lógica de quen está arriba, senón de quen ten a capacidade para dar o golpe. E, de feito, son os coronéis os que prenden e fusilan aos xenerais. Cousa que está como, digamos, amortizada no relato, ¿no? Só está Franco, e Mola, que tamén era xeneral, pero, bueno, estaba lá en Navarra, ¿no? Tiña un mando pequeno, ¿no? E quen máis? E Godet, moi poucos máis. En realidade, moi poucos máis, ¿no? A diferencia, digamos, a lógica do triunfo do golpe estuvo na capacidade para dar o golpe facendo, que é unha frase da época, o que tiñan que facer. E o que tiñan que facer era matar ao seu superior, ou prendelo. Como fixeron en Ferrol, con Azarola, que o fusilaron o día 7 de agosto, ou como fixeron na Coruña, prendendo ao xefe de brigada e ao xefe de división. Que non os fusilaron inmediatamente. Curiosamente, os fusilaron cando as tropas chegaron a Madrid, o 8 de novembro do 36. Nunha lógica militar, efectivamente. A outros foron fusilando polo camiño, como inspector xeral do exército, que foi a intentar parar o golpe en Zaragoza e desapareceu. Era a máxima autoridade do exército, chegou en avión para falar con Cabanellas, levaron para Pamplona e nunca máis dele se soubo. Así é como se dá un golpe nos anos 30, e así foi como o deron. Non ten nada que ver nin con apoios, nin coa sociedade, ten que ver cos militares que dan o golpe. E con algo fundamental, a incapacidade dos que reciben o golpe para imaginar que podía ser así. E, en fin, hai moitos datos que nos permiten decir isto. Un golpe militar, ademais, que está apoiado directamente por Mussolini e por Hitler, directamente. O sea, non se dá hasta que eles comprometen o apoio. No caso de Mussolini, e no caso de Hitler, o compromete inmediatamente, porque non se fiaba moito destes españois que son un pouco así chisgarabís, hasta que por fin dan o golpe e dice, vale, pois veña,
botamos unha man, non? E botaron unha man, e ben grande, non? Por lo tanto, o golpe, o que non tiña, contra todo o que nos contaron, eso foi posterior. Era apoio social. Ninguén apoiaba o golpe. Non, xa sei que poñedes cara, ninguén apoiaba o golpe, e explico vos por qué. Non temos que facer demoscopia, nin facer un inquérito. Acababa de haber unhas eleccións. Había 27 partidos representados no Parlamento. Había 475 parlamentarios. Os que apoiaban o golpe, é dicir, a extrema dereita era menos que a que temos hoxe. Menos. Falanxista non había ningún diputado nese momento. Do Bloque Nacional de Calvo Sotelo había 14. Dos tradicionalistas había 12. Algúns agrarios non pasaban de 25 de 475. Vale? Ese era o apoio que tiña. O apoio foi construído polos golpistas. Esa é a lógica da violencia a que te referías ti. Hai algo que discipline máis que a violencia? Hai algo que... Porque falamos do medo, pero Conchi López, que escribe aquí tamén, recordo que presentando un libro anterior en Betanzos, cando a xente dice, no, que a xente tiña moito medo, dice, non é verdad. Non. As peixeiras de Betanzos e os rapaces que celebraban o Antroido non facían caso das órdenes de que non podían celebrar o Antroido, porque a xente non acababa de creer o que estaba pasando. Non facía caso, non asumía a lógica que estaban introducindo. O sea, aos golpistas se costou, o sea, tuveron que facer un enorme investimento en violencia, en matanza. E logo tamén, digo, eso ten que ver cos feitos, logo está o relato. O sea, eles levan 80 anos, 40 máis 40, construindo un relato que explica a necesidade do golpe, o seu apoio social, como todos os galeguiños foron ao exército a pegar tiros, cousa que xa foi desmontada polo outro autor deste libro, que fixo a súa tese precisamente para investigar quen eran aqueles avós nosos que foron á guerra, e por que foron á guerra, e quen os levou, e se foron querendo ou sin querer. E para interpretar aquilo que sempre me dicía meu pai, que da mili voluntario ni para comer, que foi algo que lles quedou a todos grabado. E sin trincheiras, claro que non había trincheiras. E que cada vez que vos dicen, ou decimos, ou decíamos, no, a meu pai mataron na guerra. Dice, como a teu pai mataron na guerra? Si vivía en Santa Cruz do Incio, e ali non había guerra. Si vivía en Monforte, e ali non había guerra. Si vivía en Nosaviñao, e ali non había guerra. A teu pai non o mataron na guerra. A teu pai foron a buscar a casa e mataron, que é unha cousa diferente. Sí, todo isto tamén o decimos, foron a buscar, pero tamén decimos, pero non fixo nada. Non, claro que non fixo nada. O que fixo algo foi o que o matou. Ele non fixera nada. Pero esa capacidade para convertir as víctimas en culpables, que tanto escuitamos, por certo, porque así foi, digamos, a lógica, por exemplo, do terrorismo de ETA, foi perversamente construída naquela época, e dúranos. Eu, cando empezamos con o proxecto Nomes e Voces, tardei anos en darme conta, non? É dicir, a xente falaba contigo e dicía, ai, que ben que viñestes, que che conto, que lle pasou ao meu pai, ao meu irmão, porque vivían moitas irmás, non? E todos se empeñaban en demostrar, sobre todo, canto a clase social era máis alta, non? É dicir, abogados, veterinarios, en fin, diputados, médicos, que meu pai non fixo nada. Todos insistían en intentar demostrar que o seu pai non era culpable. E non sabíamos como responder, claro, pero despois de ler 500.000 páxinas de xuicios, claro, entendíamos por qué. É dicir, porque toda aquela construcción de xuicios e de parafernalia era para intentar convencer de algo que tamén sabemos moi ben, non? Algo faría. Se o levaron preso, algo faría. E, claro, eso pódese curar, pero con 40 anos máis 40 anos non hai quen desmonte. Na memoria, ni siquiera na memoria familiar, porque efectivamente o que queren demostrar é teu pai non fixo nada, lle decían as máis aos fillos. Pois como dixo Carlos Gil Andrés, que é un colega noso que tamén non lle dá unha idea a este libro, non? Ele escribiu un libro moi bonito que se chama Lejos del Frente, non? O sea,
cando aos que mataban na Rioja non os mataban no frente, os mataban moi longe do frente, non? E a cuestión é que cando un ve o que contan os Servicios de Información Militar, o que conta a Guardia Civil, os informes que se cruzan entre eles, falan literalmente, e por eso o poñamos entre comillas, de exterminio. Non ten o mesmo significado que terá despois, pero ten o significado que tiña nos anos 30. Falan de liquidación, que tampouco ten o mesmo significado que terá despois, pero que aquí, e aproveito xa para dicilo, foron bastante precoces. É dicir, antes de que en novembro do 38 en Alemania fixeron o pogrom do Reich contra os xudeus, que cando, digamos, empeza a persecución e a aplicación das leis raciais, e antes de que no 39 en Italia fixeran as leis raciais, aquí non mataban xudeus, xa non o sabía, pero perseguían e mataban roxos, demócratas e republicanos. E tamén a moitas mulleres, non? O que pasa que aí, digamos, non o digo tamén en femenino, pero tamén, non? De que o tratamento foi, ás veces non o da execución, sino peor incluso. E ademais da guerrilla, e ademais do exterminio da liquidación, que se culmina a partir do 39, nas zonas ocupadas, que lle chama o exército de ocupación, que se chama así, o sea, cada vez que o exército ocupaba un territorio, se lle chamaba exército de ocupación, e había un tratamento de zona ocupada, como se fora un país estranxeiro, ¿no? Como se fora un estado distinto. Pero logo, e en Vilanova tamén non saberedes ben, por algo que pasou, quero recordar, non sei se no 47 ou no 48, logo empeza todo o proceso de guerrilla. Pero claro, os fuxidos e os escapados, como lle chamamos, levaban moito tempo no monte. Trigo, o guardarríos, que mataron aquí no ano 48 cunha muller de Reverte de Ribadeo, preñada, por certo, levaba no monte pois desde o ano 36. E estuvo 12 anos no monte. Claro, e a pregunta é, e como aguantaron tanto tempo? Bueno, pois como demostra outro colega noso, que estudia precisamente as guerrillas, e daqui se fala algo tamén dun artigo de Alejandro Rodríguez, porque en realidade tampouco éramos capaces de verlo, pero había moitos indicios que o demostraban, non? Quen monta a guerrilla en Galicia? Se lle facemos caso ao Partido Comunista de España, foi todo o Partido Comunista, non? Porque todo o que contan, o contan eles. Pero en realidade, quen monta a guerrilla, e isto descubre o Grandío e Alejandro cando van ao Foreign Office e os arquivos británicos, eso forma parte do esforzo de guerra aliado, evidentemente. É dicir, controlar o suministro de submarinos alemáns en Ferrol na Graña ou en Vigo, ali nas instalacións da guía, é algo que fai a oposición antifranquista. E a xente que está no monte está articulada na lógica da oposición antifranquista, pero moi conectada con algo que sempre aparecía por todas partes, que era a radio inglesa e o parte inglés. E nunca entendíamos que era eso da radio inglesa e o parte inglés. Claro, en Ponferrada había unha radio inglesa. En Monforte había un inglés cunha radio. En Ribadeo había un inglés cunha radio. En todas partes había un inglés cunha radio. Claro. Porque todo o que estaba pasando aquí tiña que ver co que estaba pasando na Segunda Guerra Mundial. E tiña que ver co abastecemento dos submarinos e con algo moi importante que era o abastecemento de wolfram, que é o mineral fundamental para blindar tanto os proxectís como todo o material de guerra. Cando remata a Segunda Guerra Mundial e se frustra, digamos, a opción que creían os republicanos de que pudera haber, digamos, unha caída á vez do réximen español, porque o réximen portugués, que estaba no mesmo bando, sempre foi igual de fascista que os demais, ou máis incluso, en términos ideolóxicos. Pero non houve guerra polo medio, non houve golpe polo medio, golpe como houve aquí, e eran moi anglófilos e rapidamente, desde que empezou a Segunda Guerra Mundial, se colocaron do lado dos ingleses. Non era o que lle pasaba ao réximen, ao franquismo que estaban nacendo, ao réximen dos que gañaran a guerra. Todo foi moito máis complicado. E que estaban do lado dos italianos e dos alemáns. Pois esa limpeza continúa, efectivamente, ata o ano 53. Desde o ano 46 ata o ano 53, que se liquida a guerrilla, bueno, siga habendo un proceso que empezou no 36.
digamos que é a chave das noces, por eso insisto tanto nela, a trave de ouro para entender este pasado incómodo, que como nos gusta chamarlle, porque podemos chamarlle de moitas formas, pero ao final é un pasado incómodo. Non sabemos como manexalo. Tamén, e non sabemos como manexalo, e logo a mellor sale no diálogo, porque os que manexan son os verdugos. Non só os golpistas, porque temos un libro que chama Golpistas e Verdugos. Non é mesmo dar un golpe que dar un golpe e matar xente. Son dos cousas distintas. E non é mesmo dar un golpe que matar moita xente. Son tres cousas distintas. E iso xenera dinámicas que non se poden cortar. Se poden difuminar, se poden enganar, se poden modificar desde o poder, e eles tuveron 40 anos para facelo, non? Pois a chave das noces, digo, é do golpe, da guerra e da dictadura, dese pasado incómodo, é precisamente a matanza. A matanza a que xa me referín asociada ao golpe. E isto é o núcleo central do que intentamos explicar no libro, non? Asociada ao golpe é a guerra, non? Apoiada, díxeno e repito, o sea, nunca gañarían a guerra os golpistas se non fora polo apoio nazi e fascista, polo apoio de Hitler e de Mussolini. Non ocurriría tal cousa. E porque o contexto, por parte das democracias, era, e enténdese, pensando no tempo de hoxe, era evitar outra guerra. Cando empeza a Segunda Guerra Mundial en setembro do 39, só facía 19 anos, facía 21 anos que acabara a Primeira Guerra Mundial. 20 anos. O sea, cando se reúnen en Múnich no 38, facía 20 anos que acabara a Segunda Guerra Mundial. E cando se reúnen en Múnich, lle dicen, o sea, cando lle din a Hitler, é igual, invade Checoslovaquia. Tamén lle están dicindo, dá igual. O que pasa en España, dá igual. E é cando empeza a perderse a batalla do Ebro, que foi o elemento clave que xa dinamitou todas as posibilidades de resistencia da República. Que podría ter resistido, ou non, pero que naquel contexto, quero decir que non se pode entender, é o que quero decir con isto, non se pode entender nada do que pasou aquí sin entender o que está pasando en Berlín, en Múnich, en Londres, en París, en Washington e en Roma, que tamén é algo que se empeñaron en demostrar, que todo o proceso era un proceso absolutamente interno e que se resolvía, os que mataron en Vilanova matáronos por lo que pasou aquí. Non, o asunto é bastante máis complexo. E no que ten que ver coa memoria e coa evolución posterior, non podemos parar, por eso non paro no 39, e por eso tampouco paro no 45, porque no 47 todo aquilo vai ser xulgado en Nuremberg. E no 46 a dictadura franquista e a dictadura portuguesa van ser excluídas da ONU, porque a ONU, que para todos é a Organización de Nacións Unidas, en realidade é a Organización das Nacións Aliadas contra o fascismo. É o nome que ten. E cando se xuntan en San Francisco no 45, chamanlle Nacións Unidas contra o fascismo. Así é como nacen as Nacións Unidas. Por eso Portugal e España tardaron 10 anos en dar entrado nela. 10 anos, houve que empezar a Guerra Fría, tuveron que pasar moitas cousas para que houbera intereses xeoestratégicos diferentes que permitiran entrar, non? E además Portugal estaba na OTAN, España nin eso. Era impensable. Nin falta que facía. O pago de Franco para a súa tranquilidade foron as bases americanas, pero non lles permitiron entrar na OTAN, que como hai que ler eso. Portugal estaba, España non. Non podía formar parte dese club militar siquiera. Ou mellor dito, non lles facía falta, porque xa dominaban por outro lado. Pero eso explica, eso só ten que ver, por decirlo dunha forma así piadosa, co pecado do 36 e o pecado do 39 e o pecado do 45. Un pecado que seguiron espiando hasta hoxe. E hoxe, por engadir e acabar, e deixar algunhas cousas para que me preguntedes, hoxe, desde hai 3 anos,
o ano que ven empezamos o cuarto, estamos facendo a campaña de exhumación de fosas, o mismo equipo, bueno, un pouco modificado de nomes e voces, o programa de exhumación de fosas da Secretaría de Estado de Memoria Democrática, que en Galicia desenvolve a Xunta de Galicia e nos encargou a nos. E o que estamos descubrindo, desde esta lógica de ver todo aquelo con unhas lentes diferentes, novas, non desde o punto de vista do significado das palabras, desde o punto de vista dos feitos, desde o punto de vista das interpretacións e desde o punto de vista do que pasou, de verdade, non? Porque o que pasou. Cando falamos de xente asesinada, non estamos falando de literatura, estamos falando de un morto tras outro. E iso ten un significado, non? E hoxe, cando facemos esta campaña de exhumacións, ainda entendemos millor a profundidade da culpa dos verdugos. Porque que nos atopamos nos cementerios? Que é onde está esta xente, algunha desta xente. Pois o que nos atopamos, por exemplo, en Vila García, por exemplo, en Crecente, non sei o que nos vamos a topar no Val, en Ferrol e en Serantes, que xa non existe. Perdón, en Serantes existe, pero Canido xa non existe, levaron todo para Catabois. Pero o que estamos atopando é unha toma de decisións das autoridades locais, falanxistas, por suposto, ao longo dos anos 40, 50, xa non 60, relacionadas co crimen que se cometeu. Don, cando hai 17 corpos fusilados en Vila García, que están localizados nun sitio, e de pronto nos damos conta que esa xente, eses mortos van emigrando, e sabedes onde acaban ao final? Debaixo dos nichos. E a pregunta é, e por que lles construíron os nichos encima? Non había outro sitio? Había, hai un montón de espacio libre. Pero por que un alcalde do ano 53 acaba tomando a decisión de facer os nichos encima de onde están os fusilados do 36? Porque está borrando as pistas do seu crime. Non do del, do deles. E con isto vou acabando, porque, a ver, outra das cousas que nos dixeron é que é mentira. Fixemos que levamos moito tempo falando de víctimas e de fosas, pero non falamos de quen os matou. Quen os matou? A xente non morreu sola, e non morreu na guerra, alguén os matou. E por que non falamos dos verdugos? Pois no fondo porque eles conseguiron algo moi importante para eles, que é darnos a entender de que aquelo fora unha guerra civil, que todo se mata a partir dun momento, que antes era unha cruzada de liberación. A guerra civil é o nome que adoptan a partir dos anos 60, que aceptan, donde a xente se matou entre sí, que todos foron culpables, e, polo tanto, bueno, e que, por suposto, houve excesos por ambos bandos, non? E que, polo tanto, millor non mires para atrás, porque como empeces a mirar, a millor o que encontras non che gusta. Pero que é o que atopamos nós cando empezamos a buscar os verdugos? Que hai poucos. Son moi poucos. Non é verdade que haxa verdugos por todas partes. Non é verdade que haxa xente matando xente por todas partes. E por outra parte, se o pensades ben, é lógico, non? Porque nun golpe militar as decisións son xerárquicas. E a matanza tamén é xerárquica. E máis, unha das primeiras cousas que encontramos cando traballamos con nomes e voces é un proceso contra falanxistas. No Morrazo, creo que era. E a alguén se ocurre decir, tamén nos temos que tratar como víctimas. E dicir, home, non. A ver, estamos moi confundidos, non? Pero, bueno, entra a dúbida. Claro, cando alguén facía algo que non debía, pero que non debía non porque matara, sino porque mataba sin orden, sin a orde necesaria, non? Que normalmente era verbal, por certo, casi sempre era verbal, nunca escrita. Bueno, pois nese caso, digamos, non estaba facendo o que se lle mandaba xerárquicamente, non estaba actuando as ordes do exército e, polo tanto, bueno, pois, en tempo de guerra se les aplicaba tamén a eles a xusticia militar, non? Pero, digamos, a capacidade para intentar convencernos a todos, co paso do tempo, de que todo aquelo fora unha tolemia colectiva, é mentira.
pero ese foi un dos maiores triunfos dos verdugos, precisamente. E o que intentamos explicar aquí é exactamente o contrario do que nos contaron eles. Por eso falamos dun novo relato. E aquí o deixo, e se queredes facerme preguntas, espero que sí, eu encantado. Vai un pouco de frío, pero bueno, intentei quencer un pouco o ambiente, pero a ver se o conseguí. A ver, eu si teño unha dúbida. Solo unha? Oi, que ben falei logo. Pois si, só teño unha dúbida sobre o que falei. Vale, vale. Pois teño moitas máis. A ver, a reacción, este tipo de asesinatos, matanzas, foi moi rápido. Entón, ti dicías que foi unha parte do exército, pero aí tiña que estar moi preparado tamén para que houvese unha reacción, tiña que estar organizado. Había xente que estaba disposta xa a cumprir esas ordes. Entón, aí había algo xa moi preparado por detrás, algo máis que militar, o mellor tamén, non? Falabas de que socialmente non tiña apoio, porque no Parlamento, que fora, bueno, as eleccións demostraban que non, que os deputados que poderían apoiar ese golpe serían moi poucos, pero realmente tiñan unha estrutura preparada para actuar, non? Sí, a ver, todo eso é moi coñecido. O que pasa é que, como ocurre tantas veces, non chega con velo, hai que entendelo. E hai que entendelo sin que cho expliquen os verdugos. Hai que entendelo desde outro punto de vista. Entón, sabemos todo sobre a preparación. O sea, as órdenes de Mola. Mola era o xefe de Estado Maior dos golpistas. ¿Vale? E desde o momento en que se produce o traspaso de poderes en febreiro do 36, hai unha serie de militares que queren que non se lle ceda o sea, que non haxa traspaso de poderes. Que non o haxa. O sea, que o xefe do goberno que preparou as eleccións, un señor que además é diputado por aquí, que é o Portela Valladares, é o ministro de Gobernación, o que fixo as eleccións, e o fai desde... Ele era o dirixente do partido de centro. Por certo, o seu partido se chama Unión de Centro, ¿vale? Que é exactamente o nome, e ás veces se chama Centro Democrático, que é exactamente o nome que van a apoiar no 77 para copiar, que non deixa de ser significativo. Pois este señor di que, bueno, dado o resultado electoral, hai que pasar inmediatamente o poder xa a Zaña, que é o que ganou as eleccións. Iso se produce de unha forma un pouco rápida, e hai algúns militares que lle dicen a Gil Robles, que xa non era ministro, pero que tiña bastante ascendencia sobre eles, que non se pode... Hai moito escrito sobre isto, pero non ocurriu tal cousa. O sea, ninguén deu un golpe de Estado en febreiro do 36. Non? Pero algúns militares que se dan conta que non hai forza para dalo e que saben que no ano 32 Sanjurjo fixera un golpe de opereta e o prenderan e logo amnistiaran, porque na República hai dúas amnistías, unha por o 34 e outra por o 32. Cando dicen, bueno, se queremos dar un golpe hai que facelo en serio, porque no ano 29 dimitiu un dictador que se chamaba Primo de Rivera, no ano 32 hai un golpe e con unha trangallada. Si queremos, ahora intentamos parar un proceso electoral e non nos fan caso. Todo isto fala da forza da democracia, non da debilidade. O sea, queda un golpe de verdade. Entón empezan a articular un golpe e Mola vai explicando como hai que ir facendo. E o primeiro de xullo, ten unha instrucción na que di, bueno, ven a decir, non podemos dar marcha atrás, pero isto vai fatal. E unha das cousas que explica é, intentamos que todo vai máis ou menos en clave, que dous grupos políticos enfrentados, bueno, que un grupo político, e se refiro aos falanxistas, xenerara un conflicto público e violento nas rúas, ven a decir, e non o conseguimos. Que era o que pasara en Italia nos anos 20 e o que fixeran as SA en Alemania nos anos 30. Era exactamente o mesmo modelo. E en toda Europa, e en Austria, en Rumanía e en Londres, con Oswald. É dicir, o modelo era o mesmo, pero aquí non funcionaba. E lo que nos fala de eso, de que non tuveron capacidade para xenerar esa lógica violenta. En España había 40.000 falanxistas.
En Santiago había 30 e 20 estaban na cadea e eran estudiantes e os consideraban tan peligrosos que lles deixaban salir para facer os exámenes. Pero decían, cuidado, o sea, hai todos os informes do comisario de seguridade explicando quen son, o que fan, que cuidado cando se iban a ver as mozas, porque algunha levaba unha pistola nas catiuscas, por certo, a mãe de Pilar Urbano, a famosa xornalista. Sabémoslo todo. Sabemos exactamente o que pintaban, e pintaban moi pouco. Que ocorre? Por iso lle damos tanta importancia á capacidade para dar o golpe, que tamén o dimola. O golpe ten que ser moi violento. E o que está con nós, ou está con nós, ou está contra nós. E se está con nós, non hai que facer. E iso que fan, desde o minuto 1. E logo de onde sacan a xente, claro que hai oportunistas, claro que hai colaboracionistas, en todas partes. Pero, sobre todo, en fin, podería poñer moitos exemplos de xente concreta. En fin, hai un caso en Ribadeo, ¿no? De alguén que non ten sentido que os apoye, pero vailos apoyando e o vai deixando por escrito coas súas actuacións, vale? Non digo que, pero máis, en fin, parente dunha amiga miña, pero non todo o mundo fai eso. Por que o fan algúns? Bueno, porque nunha situación dramática e terminal e na que a morte anda rondando, pois, e o medio libre, que ven daquela época do medio libre, pois, bueno, cada quen toma as decisións que pode, e algúns toman decisións, pero moito apoio non teñen. E máis, para constituir os concellos, teñen que obligar, que é algo que descubriu a miña compañera Aurora Artiaga, que por certo é mondoñedo, despois de ler miles de páxinas de arquivos militares en Segovia, en Madrid, en Ávila e en Ferrol. Claro, en realidade, a nos chamaba a atención que os concellos rapidamente se constitúen con militares xubilados. Pero os militares xubilados son movilizados co bando de guerra. Non é que vayan ali a facerse cargo do Concello de Ribadeo ou do Concello de Pastoriza. Non é que se non van, os prenden. Entón, claro que os que executan, se ve ben, por iso poñemos esta foto. Todos estes de arriba son falanxistas do Morrazo, colaboracionistas, pero entre eles hai un que é un guardia civil, que é o que manda. Sempre era así. E en todos os relatos que coñecemos, sempre era así. O sea, a xerarquía militar. Porque para fusilar a xente, bueno, a un tercio os matan con procesos militares. E dunha forma moi complexa, cun informe do alcalde, un informe do capitán da Guardia Civil, un informe... Recordades todos os 3 informes, do cura, do jefe del movimiento, ven daquela. Nunca tal cousa houbera en España nin en ningún sitio. Estos informes de boa conducta que logo son moi famosos, non sabemos, ven daquela. Pero naquela se están utilizando para matar a xente. Pero que a 2 tercios van a buscar e fusílanos. Paséanos. Que non fai? Bueno, sempre as autoridades militares. Con colaboración civil, sí. Pero, e con máis colaboración civil, de máis colaboracionistas, conforme pasa o tempo. Pero, cando alguén me chega con un traballo, non, que fulano é falanxista, eu sempre te pregunto, desde cando? Porque, claro, cando empeza a guerra, hai en España 50.000 falanxistas, cando acaba, hai 900.000. Claro, para eso fan a guerra. Para eso o proceso de matanza. Para disciplinar a sociedade. Para convertir 27 partidos en 2. E iso que construye, iso que se construe cos 2 bandos, non? E logo o relato, por completar, mentras pensa outra pregunta, o relato que fan os golpistas, o que fan é sempre dar a entender que houve moito apoio social e moita colaboración. A República fai unha cousa que explica moi ben o equivocados que estaban. Estaban equivocados, pero para ben, O sea, estaban tan convencidos do apoio popular que tiñan que entre o 18 de xullo e o día 19 licenciaron o exército. Porque supuxeron que
a xente non iba a atender, o sea, que os soldados non iban a aceptar as órdenes dos golpistas. Vale. Por eso, na zona republicana non había exército xa, porque aparte se xenerou unha enorme desconfianza contra todos os militares, e na zona nacional ninguén podía escapar do exército. Bueno, sí, os fuxidos e os escapados. Pero o relato que ten o marido de miña avoa de Vilafranil e o que me contou era que cando chega ao cuartel da Tocha na Coruña, o primeiro que fan, e isto é un relato repetido por moitos, é enseñarlle como fusilan a 3. Os quintos chegan ali, son reclutados, son levados, chegan ali e o primeiro que ven é como fusilan a 3. Morreu o conto, non hai nada máis que discutir. E ainda así, hai moita xente que se pasa. En Teruel, por exemplo, no ano 37, hai bastantes desertores do exército nacional que se pasan a filas republicanas, ¿no? Porque parecía que ainda había opción. E en outros sectores tamén, ¿no? Pero, bueno, é a propia dinámica da guerra a que xenera eso. E é o relato dos golpistas o que xenera a idea necesaria de que aquilo foi unha, como lle chaman? Alzamiento nacional. Movimiento nacional. Todo o mundo se move. Só se moveron eles. Bueno, e os carlistas. En Navarra sí. En Navarra sí que hai unha actuación de, digamos, unha bella tradición de requeté. Aquí logo tamén aparecen requetés por todas partes, non? En moito relato está o requeté. Na Devesa tiñamos un requeté tamén. Un. Que é o requeté. Que ninguén sabía de onde salía aquel requeté, porque antes non era. En fin, estos relatos localmente dan moito xogo, porque ao final ves como se construíron as cousas. Pero entón, dixeche ao principio, e é un pouco sorprendente, non? A idea de que a oligarquía do momento, os terratenentes, os sectores máis conservadores, pues, de alguma maneira animaron aos militares a dar o golpe, non se pode considerar que se acerta. De quen é a autoría ideolóxica do golpe? Dos militares, exclusivamente? Dos militares moi reaccionarios, que eran moi conservadores e moi católicos, que ni siquiera chegaban a fascistas, porque en España os fascistas eran estudiantes católicos e pouco máis que escribían libros, ¿no? E pouco máis, realmente. E era un núcleo relativamente pequeno. Logo había outro núcleo de militares moi conservadores, pero que eran republicanos, como Cabanellas, que eran masóns, ademais, ¿no? Pero que nos temos que situar non no discurso, digamos, ese discurso de Tuñón de Lara e do Partido Comunista de España, da oligarquía, a banca, que sirve para toda Europa. En toda Europa estaba acontecendo o mesmo. En toda Europa tiña o mesmo problema. Que facemos coas masas? Intégranse na democracia ou fan a revolución? Ese era o dilema. E o que fan en Italia e en Alemania é facer unha revolución nacional socialista, como aquí querían facer a nacional sindicalista. Mas que aquí non daban pa un diputado. Ali tiñan un pouco máis de forza. E en Italia tamén, ainda que non ganaron, en ningún caso ganaron as eleccións, simplemente conseguiron que lles permitiran formar goberno e logo xa fixeron todo o demais, que é distinto. Non hai... O golpe dano militares, teñen apoio de algún, pero de non moitos oligarcas, fundamentalmente March, que é o da banca March, o pirata do Mediterráneo, contrabandista, banqueiro, teñen apoio, sí, de sectores monárquicos, había monárquicos aínda. Por que temos unha monarquía hoxe? Porque non la meteron os que non lle deron metido a Franco. que iso ten mérito, porque, claro, a dictadura de Franco non foi unha monarquía, foi no de ano 47, pero hasta que chegou o seu sucesor no ano 67 e hasta que morreu non houve, hasta ese punto. Digo isto para que entendamos hasta que punto a monarquía estaba superada e España era republicana. E os monárquicos tiñan 12 diputados,
Bueno, pues sí, claro que había apoios, e claro que había sectores, e claro que había conexión pero o apoio non viña do diñeiro, viña de Italia e de Alemania. O que pasa é que esa idea da oligarquía, os grandes terratenentes, é unha idea, bueno, moi mecánica, construído pola historia do Partido Comunista de España, e vou vos contar unha anécdota casi en primicia, ¿no? Bueno, en primicia non, pero que é moi significativa. Cando fixen este libro de dúas irmás, da Guerra Civil contada por dúas irmás, esas dúas irmás son García del Real. E unha delas estaba casada en Ribadeo, por eso cheguei ao libro. Era Carlota García del Real, ¿no? A mãe de Carlota Bustelo, de Paco Bustelo e de todos estes. Entón, bueno, tuve unha reunión na súa casa en Madrid para convencelas de que me deixaran facer o libro. E ali aquilo era, pues había 2 exministros, en fin, aquilo era... E un deles, o marido de Carlota Bustelo, creo que xa morreu hai pouco, Daniel Bosona, é un enxeñeiro moi famoso, militante do Partido Comunista desde o ano 54, e de apelido Quindelán. Pero o seu pai era Quindelán, o xefe da Forza Aérea Española golpista. E el, pues, o seu fillo, pues, está no Partido Comunista. Cando eu lle conto un pouco isto, ¿no? Que me interesa contar o punto de vista de, neste caso, de súa sogra, que contaba a guerra e nos contaba, porque aí tamén aprendimos moito, como contaban a guerra as mulleres. As mulleres non contaban a guerra as que escribían, e todo o mundo escribiu, o que pasa que todo se foi perdendo, non contaban a guerra como se foran militantes, dirixentes ou generales, contaban outra guerra. Contaban unha guerra na que pasaban cousas distintas. E o que me conta el, eu lle explico isto, e entón el, xustamente, dime, me solta a vulgata do Partido Comunista de España. Me di, no. Todo isto que dices non ten ningún sentido, porque xa é sabido que a guerra é un enfrentamento entre a oligarquía bancaria, a igrexa e a clase obreira. Bueno, vale, se che vale eso, estupendo. Menos mal que el sol era xenro, entón a filla dixo, eu creo que o que conta a miña mãe é moi útil, o sea que mellor que faga o libro. Claro, pero fíxate o que significa ese relato contado polo fillo dun militar golpista. O sea, a forza que ten a necesidade de explicarse, ¿no? Eu, canto máis coñecemos, outro día me contaba Antonio Míguez, que foi seguramente a persoa que máis contribuiu a explicar a lógica xenocida das matanzas golpistas en España e a súa vinculación coas lógicas xenocidas da época. E ele me contaba algo e eu lle decía que sí, que eu tamén vi o mesmo, ¿no? Que en realidade eu creo que pensade no mundo de hoxe, ¿no? E así tamén demos millón. Lle damos moita importancia, por exemplo, que era que lle daba tamén Quindelán, na explicación tradicional, a reforma agraria. Claro, o conflicto da reforma agraria, o debate, digamos, da educación, a cuestión do papel da igrexa, todo isto xenerou un enfrentamento brutal que deu lugar á guerra civil. Bueno, en realidade, cando ve o día a día, o que nota é que a moitos sectores familiares moi reaccionarios, e logo vos poño un exemplo para que entendades que para mí foi moi revelador, dalles moito máis medo que os seus fillos e as súas fillas practiquen o amor libre, que practicaban xa daquela, que as mulleres entren nas universidades e estén nos laboratorios, que estaban cheos, facendo carreiras, que leven bañadores como os que levamos hoxe, que a reforma agraria. De feito, hai unha carta moi bonita, do ano 34, de damas de Compostela, e ali firman Descansa, Echeverri, Rajoy, queixándose o alcalde de Vilagarcía, precisamente porque na playa de Compostela hai que poñer orden, porque aquelo é un sin Dios. A xente cambiase de roupa na playa, non utiliza as casetas, non usan o albornoz, salen para fora vestidos de traxe de baño, pero quen é esa xente? E amenazando con que, como non poña couto, van a deixar de veranear en Vilagarcía e iso vai ser terrible para o turismo. O sea, como se fora todo moi actual. Pero quen son eses? Son os seus fillos, que non poden con eles. Evidentemente. Porque os outros están ou sachando as patacas ou pescando no mar, non? Claro, cando facemos os nomes e voces, que é o primeiro que encontramos?
que un tercio dos 5.000 paseados e fusilados en Galicia non son nin labregos, nin mariñeiros, nin obreiros. Son abogados, registradores, notarios, profesionais liberais, donos de empresas de gaseosas, de empresas de autobuses pequenas, xente que volvera da América e ali se fixera masón ou republicano e localmente tiña... non eran grandes empresarios, tamén había xente bastante rica, ainda hoxe na Coruña o crimen de Miñones, que era unha persoa bastante rica de Corcubión e diputado do Partido Radical, sigue sendo algo que non se explica. A Pita Romero, en fin, que era unha persona bastante apoderada e que fora ministro de Dereitas e era de Ortigueira, tuveron que sacarlo nun coche da Coruña para que non o mataran e o sacaron para Portugal. En fin, Portela Valladares quedouse sin el pueblo gallego e era, en fin, unha persona bastante... Quero decir que se tuvera que resumirlo dunha forma sinxela e chocante, sabemos moi pouco e casi todo o que nos contaron é mentira. Lao, que se hai un goberno que non é lexítimo, xa non falemos da política autonómica de Madrid, que ten altavoces para todos os lados, e ao mesmo tempo a sociedade da pé o que lle preocupa realmente pois é o día a día, non? Como está o precio da luz, como está o precio dos alimentos, como está o problema do pago, como está o problema da corrupción. Entón, este relato, trasladado a dentro de 30 ou 40 anos, se un escoita a parte oficial e se queda con eses altavoces da parte oficial, bueno, pois pensa que aquí, en calqueira momento, vai armarse a petróleo, non? Vai arder polos 4 costados. Quero dicir con isto que este relato actual, trasladado á época que ti estás comentando, ten moitos puntos de unión, non? E por outro lado, acabo, Sí. o tema da transición, non? Pois eu o que estou indo realmente para os que deron o golpe e para os que estuveron gobernando os 40 anos famosos é un triunfo a época actual. Lograron triunfar, non? Porque, é dicir, o discurso e o relato que eles estuveron machaconamente transmitindo á sociedade, tanto eses 40 anos de dictadura como os 40 ou 50 que levamos de transición e o relato que se leva feito do éxito que foi a transición, non? Pois fai posible que os acontecementos actuales, sempre que se intenta un pouco escarbar sobre ese pasado, pois saltan sempre os mesmos resortes, non? Do mesmo lado da sociedade. É dicir, que lograron que ese discurso que machaconamente nos estuveron inculcando aínda persiste, que manda truco. 80 anos machacando no mismo e ao final consiguen que cada vez que se intenta un pouco levar a cabo exhumacións ou o escándalo do Valle dos Caídos, pois logran por medio dos abogados cristianos, por medio de non sei que a cousa se paralice, se retarde, que cansen realmente agoten aos familiares, aos poucos familiares que quedan vivos e que, bueno, que nos leva a esta situación en que estamos, non? Sí, nótase que é digamos, unha reflexión de historiador. A ver, claro, desde a crise do 2008, máis ou menos, cada vez que nos encontrábamos así colegas que estudiamos o século XX, sempre decíamos, como se parece isto aos anos 30. Estou falando do 2008, cando foi aquela crise económica gordísima, etc. Todo o que veu despois, hai, se queres facer un paralelismo, mira, falaches un pouco de pasado do tema da ilegitimidade, non? É dicir, Bolsonaro
en Brasil. Trump nos Estados Unidos. Feijóo, un día sí e outro non, depende. Pero desde logo os neofalanxistas sí, aquí. Hai legitimidade. O gobernante non é legítimo. Non? É tan calcado da forma de entender aquel momento que cando... Ahora acabamos de sacar un libro sobre un señor que seguramente non coñecedes, pero así aproveitades para coñecelo, que se chama José Antonio Elola y Díaz Varela. Non vos sona de nada. Bueno, pois foi o primeiro fiscal xeral da República, foi presidente dunha sala do Tribunal Supremo, era de Monforte, e no xuicio, cando van a fusilar, en fin, se o leedes, dices, e este home como o fusilan? El non pasou a Francia, quixo quedarse en Barcelona, eu creo que estaba derrotado, aburrido, xa non podía máis, tiña a miña edade hoxe, e quedou ali. Eu creo que contaba con que a muller podía librar, pero fusilarno con un argumento que era, efectivamente, todo o mundo aceptaba que era a mente xurídica máis importante da España da época e unha das máis importantes de Europa, e a puñera ao servicio dos roxos, e por eso había que fusilar. Estou falando de marzo do 39, ainda non acabara de acabar a guerra, de feito. E unha das cousas que lle obsesiona ao fiscal dese xuicio onde van a procesar, e se vos leo os membros do tribunal vos asombraríades, ¿no?, de a que vos sonan, é que é intentar demostrar que o resultado das eleccións do 36 foi unha fraude. É dicir, está intentando explicar que fixeron unha guerra, mataron un montón de xente, porque en febreiro do 36, cando tiñan que ganar as eleccións, non as gañaron e aquilo foi fraudulento. Efectivamente. Que ocorre? Que a historia nunca se repite. Contra o que eso xa o dixo Carlos Marx moi ben, ¿no? En todo caso, se repite como farsa. Pero, e tamén o dixo moi ben Humberto Eco, o fascismo non volverá con camisa negra. Volverá de outra forma, e volve de outra forma, ¿no? Claro que sí. En un artigo moi bonito que chama o fascismo eterno. Porque, digamos, esa vontade de ir contra a democracia e contra a maioría e dominar desde a minoría e impoñer o poder da minoría, bueno, é tan bella como a humanidade, pasa incluso nas aldeas, non? O sea, non hai que ir a xeopolítica internacional. E neso estamos hoxe. E claro que hai unha tensión que a nós nos recorda os anos 30 e que é moi perigosa, pero que non sabemos a donde irá. Mientras tanto vamos aguantando. En Estados Unidos conseguiron que ganara Biden, aquí puxose un couto á extrema dereita, en Alemania están... Pero que en Italia está gobernando unha herdeira de Mussolini. O sea, é que non... Bueno, pois ese mundo que nos preocupa hoxe era un mundo... Bueno, o sea, para entender o daquela, eles tamén... A ver, eles iban e viñan a Cuba e a Buenos Aires e salíamos periódicos de todo o mundo. Os nosos avós e bisavós estaban igual de... Salvo internet, se tardaban un pouco máis en enterarse, pero enterábamos igual, estaban igual de informados, e tiñan a mesma lógica de coñecemento ideolóxico e democrático, outras grandes mentiras que nos inculcaron, ¿no? Que antes desta democracia non houve máis. Que a democracia inventaron unhos señores en 1977. E sobre a transición, a ver, xustamente as palabras son moi importantes. De feito, que se lle chame transición, xe algo... Transición de que a que? Mais ben, por non lle chamamos a conquista da democracia? Porque eu creo que hai que chamarlle así. Non se lle chama así por dúas razóns. Unha, porque non todo o mundo quedou contento co resultado, ni siquiera os que o defenderon, logo moitos outros non o defenderon, e porque seguían manexando o relato eles. Claro. Eu cando lle pregunto aos meus alumnos cal era o partido de Suárez, se me queda mirando como dicindo, este é parvo. E cal era o partido de Suárez? Claro. Claro, e lle faz esta pregunta aos rapaces de terceiro de carrera, claro, donde se creou, donde se educou, donde se formou, donde fixo política, logo cambiou. E ten un gran mérito por eso, ollo,
Eu creo que, xustamente, a terceira xeración do movimento son os que pilotan a transición, sí, desde o punto de vista do régimen e a transición. Desde o punto de vista dos demócratas, non. Que se consigue e que non se consigue? Home, eu creo que xustamente a superioridade moral dos demócratas e dos antifranquistas era de tal envergadura naquel momento que só unha persona como Suárez foi capaz de ter digamos, a falta de escrúpulos ou ser tan destemido, se lle pode falar en positivo, eu utilizo, digamos, dos caracterizacións non precisamente positivas, para atreverse a facer aquelo. E o fixo, non? O fixo. Pero en realidad o único que facía era intentar garantizar manter o máximo poder. Hasta o ano 79 non se cambiaron os concellos. E as eleccións se fixeron coa prensa do réxime. Hasta o ano 99 houve cámaras agrarias que eran herdeiras das hermandades de labradores. A ver, claro que sí, pero todo o que se di na Constitución sobre as autonomías, a propia creación das autonomías, que é a única mención que hai na Constitución á Segunda República. A idea dun Estado social e de dereito. Moitos elementos que están ali, a mención das nacionalidades, hoxe sería imposible. Se hoxe queremos facer a Constitución tal como está redactada, non poderíamos. Non habería maioría para facela. Por que se fixo naquele momento? Bueno, pues porque igual que Franco aceptou as bases americanas, os franquistas, para intentar manter unha parte, tuveron que aceptar moitas cousas. A memoria, a manexaron a eles, claro. E a mala conciencia dos derrotados tamén. E a idea de equiparación entre república foi un triunfo dos verdugos. E foi unha derrota, claro, pero situémonos no ano 77. E desde o ano 77 para adiante se recuperou moita memoria. Todos leímos, polo menos da nosa idade, Tiempo de Historia, Historia de Vida, Teima, A Nosa Terra, Historia 16, Interview. Interview publicaba o que fixeron o Rosón, os campos de concentración, as matanzas, estaba publicado naqueles anos. Cando en Navarra empezaron a exhumar os mortos e os fusilados e os paseados entre o ano 76 e o ano 79. E exhumaron a casi todos xa daquela. Cando parou todo aquelo? En febreiro do 81. Porque efectivamente a ameaza de que podíamos volver ás andadas, de que aquelo podía ser reversible, de que cuidado non vos pasedes, de que a ver se íbamos volver á guerra civil, non era baladí, era verdad, era tan verdad como que aconteceu. E a partir de febreiro de 81 acabouse coa memoria, nunca máis se volveu a falar. Empezou a loapa, recordaremos. Vamos agora a ver, aquí se foi moi lonxe, todas as autonomías, resolveron o asunto facendo parlamentos en todas partes, da igual o Parlamento de Madrid que o Parlamento de Cataluña. Eso foi o que se construiu entre o 81 e hai pouco. E agora estamos na disputa de todo aquilo, claro. Pero, bueno, é dicir, o pasado non podemos cambiarlo. O futuro sí. Entón, eu como historiador son cidadán e teño posición e opinión e o que faga falta, claro. Pero que non me interesa pelexarme co pasado porque aquilo non podo cambiarlo. Non sei se era mellor facelo de outra forma ou non. O que sei é que de outra forma non se fixo. E o que quero, polo menos, é que non me engañen na explicación de como se fixo. O sea, que non lle chame transición, que lle chamemos conquista da democracia. Por exemplo. Porque con eso xa cambiamos o foco e a forma de entendelo. Pero, bueno, falamos do pasado, en todo caso. E do presente, que o que nos interesa é o presente. Claro, efectivamente. Pero do presente non sei nada. Perdón, do presente sei. Quería decir, do futuro non sei nada. Claro, do presente sí, claro. Pero podo saber na medida en que sei do pasado. Porque só somos pasado. O que vai pasar non o sabemos.
penso. Falabas antes da culpa dos verdugos. Desde que houve esos verdugos, pasaron xeracións e xeracións, e hoxe en día sigue habendo moito problema co tema da memoria histórica por esa culpa de verdugos que os heredeiros non teñen culpa das responsabilidades dos anteriores, non teñen por que asumir ese sentimento que lles impide que os demás, que a xente queira saber, porque ser neto, bisneto ou que seña de alguén que matou, pois a mí non me implicaría nada, é máis que gustaríamos saber que pasou, e eu non son responsable do que fixeron os antepasados, pero non podo obviar cousas que pasaron os demás. Pero además non é só matar, verdugos sí, pero está o tema social, económico, o sea, non é só matar, moitas cousas que a veces casi é peor. E sobre todo porque acabou a guerra, quedas como... porque se hai guerra, pois hai tiros para todos, pero que despois da guerra era todo, o sea, era unha indefensión total e absoluta. E como se explica que os agora non queiran saber? Ou aquí teñen alguna ventaxa, siguen tendo ventaxas con respecto a eso que pasou e non queren perderlas? O que pasa é que aí todo eso vai moi mezclado, quero decir, hoxe nos está pasando unha cousa que eu creio que ibas por aí. Hoxe nos está pasando unha cousa que está pasando en Italia e está pasando, bueno, en Alemania sempre pasou, o que pasa é que estaba aí obturado. A ver, o que pasou nos anos 30 foi de tal envergadura. Si, claro, todos miramos para o Holocausto, aquilo foi terrible. Claro, pero que o mesmo pasou en Italia, a outro nivel, e o mesmo pasou aquí, a outro nivel. O ano 29 na Unión Soviética con Stalin, e nos procesos de Moscú. É dicir, estamos falando dun mundo onde a liquidación do enemigo e a liquidación de alguén para construir políticamente o futuro era relativamente común. Non vivimos nese mundo. Estamos curados por Nuremberg e por outra cousa moi importante, porque todo aquilo acabou coa bomba atómica, que é a matanza indiscriminada que fan por ben as Nacións Unidas, pero unha matanza indiscriminada, vale? Entón, non sei se me explico. O que quero decir é que aquel mundo morreu, estamos nun mundo distinto, pero neste mundo, por sorte estamos nun mundo distinto, pero neste mundo, que pasa coa herdanza dos verdugos? Que entendo eu que é a túa pregunta, non? Bueno, pois estamos asistindo a algo e cada vez será peor, seguramente, non? Se non o cortamos, que é na transición os verdugos tiñan vergonza. Temos entrevistas con algúns deles nos anos 80, poucos, pero algúns se atreveu a falar, e algúns secretarios de cámaras agrarias e hermandades de labradores que cobraban por facer a pensión tamén temos gravados. Miña tuya tuvo que darlle unha galiña a un para que viña a cobrar a pensión. Non era solamente, era o poder sobre todo. Entón, que ocorre? Que posiblemente con este neofalanxismo que hai agora, que a mí me gusta chamarlle así, non como se chaman eles, porque son eso, non poden ser outra cousa. Porque en Italia serán neofascistas, en Alemania serán neonazis, pero aquí son neofalanxistas, non? Podemos asistir incluso, ou podemos empezar a asistir, e asistimos nas redes, e no ataque a monumentos e tal, a idea de que fixeron ben. Os verdugos fixeron ben. E son, na transición non se atrevía ni quen a decirlo. Ou cando alguén o decía, era inmediatamente silenciado ou descalificado. Pero a maioría non se atrevía, porque tiñan a culpa. Hoxe xa perderon o sentido da culpa, porque son herdeiros, son netos, son bisnetos. Xa o procesan de outra forma. Aí está o risco, precisamente. E logo tamén falamos de outra cousa que é isto de digamos, despois da morte e a perda das propiedades e as multas e a perda dos... non? Te referías a isto, me parece. Bueno, ese foi un proceso ainda moito máis complexo, que foi un argumento para establecer a continuidade xurídica e a non reparación de nada, non? Eu quedei grabado cando fixen o libro este das irmás, que a verdade que aprendi moito en todo ese proceso, entrevistando a Uquis del Pino,
que non vos di nada, pero é irmá de Rafael del Pino, que seguramente vos di algo máis. E mandaronme a falar con ela, e, bueno, recibiume porque o meu bisavó pagaba a renta na casa. Entón chamei, lle dixen que era catedrático de Historia Contemporánea e non me fixo ni caso. Lle dixen que era bisneto de Xan Rei, e dixen, ai, vente cando queiras. E comín con él, e está. Bueno, foi unha experiencia moi curiosa. E recordo que ela que era unha muller, pues eso, filla dun enxeñeiro, que fora dos 40 da Allete, pero que, outra das cousas que aprendín, que resulta que, ela pasou a guerra en Vilaframil, ¿no? E me contábame que, claro, nos pasamos todo o mes de... Falaba galego, e decíame que Feijóo falaba un galego horrible, ¿no? Porque ela, ela falaba un galego como que falaba en Vilaframil no 36, exactamente igual, ¿no? Entón, decíame que se pasara, aprendindo as cousas, unha esta que vou contar, que se pasara todo o mes de xuño, esperando de xullo, antes de que fora o golpe, antes, seu pai estaba en Madrid e pasou ali a guerra, iba a vir pasar o brao con eles, ao Regueiral. Entón, estaba montando en Rinlo unha biblioteca popular circulante, que por certo montaba, entre outros, meu avó, que logo se tuvo que escapar por pernas. E eles iban a doar os libros e estaban facendo os tejuelos, as asignaturas, para esa biblioteca. E ela, que tiña 12 anos, non sei cantos, estaba facendo ese traballo. E ela mo contaba, porque estaba recordando comigo, todo aquilo que fixamos, que logo non valeu para nada, porque a biblioteca nunca se fixo. Claro. Aquilo xa foi un dato que coincide con outros datos. É dicir, a xente non se mataba. Un acabou sendo dos 40 da Allete, e consejero nacional del movimiento, Fernando del Pino, aínda que dimitiu nos anos 40 porque quería unha salida monárquica, e os outros que estaban ali pues, andueron escapados. E estaban todos traballando no mismo, na cultura. O sea, nos fala dunha sociedade que non estaba preparada para matarse. E outro que me contou, que ten que ver con isto, máis directamente, decime, claro, e ten que ver con aquela Europa, e co que vemos nas películas dos xudeos. Ela decíame, claro, é que nós vivimos aquí nesta casa que fixo meu pai, aquí frente á Escola de Enxeñeiros, que é unha casa que fixeron así para varios enxeñeiros, de feito, a que salía da casa cando eu entraba era a tía de Esperanza Aguirre, para que vos situedes. Pero claro, aquela xente que se foi vivir aos palacios de aí da Castellana, ás casas de outros, cos muebles de outros, non sei como puderon facer eso. Claro, porque toda a burguesía republicana madrileña escapou. Toda os enxeñeiros, os políticos, os dirixentes, os directores de periódicos, a xente ven de Madrid, unha parte importante dela, tuvo que marcharse, porque formaba parte da lógica republicana. E ela se refería a eso. E se refería, e eu, cando según me contaba, estaba vendo, pois eso, a ocupación por parte dos nazis das casas dos xudeus que quedaban abandonadas. Exactamente igual. E con todo eso que pasou? O único que sabemos é que a neta de Negrín pleiteou para conseguir que lle devolveran todas as súas propiedades de plataneras que tiña en Gran Canaria. E conseguiu. Unha parte, non toda. E claro que aí hai un expolio brutal. Aquí foi grande, pero en Andalucía foi espectacular. E que pasou con todas esas propiedades? Con todos eses roubos? Con todo... Claro, xustamente todo eso está oculto pola outra parte, non? Porque a vida, se non eres capaz de resolver quen é o culpable, como vas a resolver a propiedade? Pero todo eso, é dicir que, cando falamos dos verdugos, estaba falando tamén desto, que eu non o mencionei, pero mencionaches ti, non? Toda esa... E logo, en todo caso, eu coincido contigo, e eu defendo sempre, que é o contrario do que fan, por certo, do que fai o Estado de Israel hoxe. O sea, o Estado de Israel ten a capacidade de asesinar en Gaza, utilizando como disculpa que eles sufriron o holocausto. Non eles, seus avós. E igual que non ser da culpa, non ser da honra, tampouco. Entón, eles terán que responder, claro, pero eles están manipulando o pasado e están manipulando a historia para usala a favor da súa propia liquidación dos palestinos. Bueno, pois, por eso é tan perigoso o mal uso do pasado. E eu creo que aquí, que ás veces se utiliza, non? Que fulano é fillo de non sei quen. Bueno, se queredes encontrar fillos de falanxistas, posiblemente temos que buscalos máis no antifranquismo que no franquismo. Tamén é unha...
É un censo que non fixen nunca, pero que ás veces nos leva a sorpresas cando un ve nomes e nomes. E é normal que sexa así, non pasa nada. Antes mencionei a Quindelán, pero podemos mencionar a moitos máis. Por qué? Bueno, pois porque efectivamente os fillos non herdan as culpas dos pais. Non deben, ademais, non? Iso é algo que eu aprendi na casa e polo que vexo aquí tamén se ve. Porque non hai forma de vivir, non? Pero, mira, por exemplo, o dos netos. Eu estive hai poucos días visitando o Pazo de Meirás e con todo o que se logrou ali de recuperar, pois non podemos visitar nin o Pazo por dentro, agás os xardíns por fora, porque ainda están pleiteando os netos. Cando, no relato que ali che conta a guía, pois, bueno, todas as fincas foron roubadas descaradamente, e está acreditado así, ademais. Aí si hai documentación. E normalmente, pois, a última familia que foi desalojada dali, unha viúva con 7 fillos, que da noite pa mañá viuse na rúa, e sin co posto, pois porque... E ali sigue a casa, E ali sigue a casa. O sea, que non teñen culpa os netos, claro que non teñen culpa, pero, bueno, cando se cometen actos deste tipo, pois, en fin, que salgan de rositas. A ver, pero que aquí están dicindo outra cousa, é que eses netos queren ter culpa. Porque se non teñen a culpa non teñen o beneficio. Porque nunca, o sea, solo teñen o que teñen por ser fillos e netos dun dictador. O sea, o tío dixe traballar alguna vez. Non sei. Ese é o problema, non é outro, a ver, claro, pero eso tamén ten moito que ver, sí, con como eles dominaron o relato, como fixemos eso que chamamos a transición, desde o punto de vista da memoria. Eu sempre poño tamén o mesmo exemplo, non? Me imagino alguén nun programa de máxima audiencia en Alemania presumindo do apelido Mengele, non? Pero aquí temos alguén nun programa de máxima audiencia presumindo dun apelido que debera de ocultar. E non dou máis datos. Por qué? Porque sabendo o que fixo o teu avó, bueno, pois usa outro apelido. Pero, claro, os verdugos conseguiron non transmitir a culpa aos seus descendentes. Iso tamén ten mérito. Porque nunca tuveron un Nuremberg. Pero sempre o temeron. Que tampouco nos damos conta, cando vemos por dentro o réximen e o que pensan e como entenden os xuicios de Nuremberg, o que se dá conta é que desde o ano 47 hasta o ano 77 só pasan 30 anos, non é tanto. Claro, hasta o ano 67 pasan 20, non é tanto. Eles están todo o tempo xestionando a posibilidade, como se decía na transición, aquelo de a ver se agora vai dar a volta a tortilla. Recordades? Decían os vellos, a xente maior decía, a ver se agora vai dar a volta a tortilla. E eu nunca o entendín hasta que entendín isto. Porque parecía unha broma, non? Antes mandaba un e agora outro. Non. Antes se queimou por un lado e agora vamos queimala polo outro. E efectivamente o réximen foi moi prudente, traballou moi ben, por exemplo, para identificar o réximen con Franco. Morreu Franco e morreu o réximen. E tú falas de que están pleiteando. Claro, que foi o único que non morreu do réximen? Que foi? O sistema judicial. O exército cambiouse, porque deron o paso relativamente, deron o paso en falso do 23F e aí aproveitouse para facer unha gran depuración e tal, pero bueno, cambiouse relativamente, O sea, hoxe o nivel de militancia que hai entre o exército retirados e as forzas de orden público na extrema dereita é asombroso, non? O que quere decir que non se cambiou tanto. Claro, parecía que se cambiaba, pero non se cambiaban os fundamentos, a cultura. Quen lles dá clase de historia nas academias militares, por exemplo? Contanlles isto. En Alemania sí, En Alemania sí, aquí non. Entón, claro, bueno, o mundo político cambiou. Que non cambiou nada de nada? O mundo judicial. E sempre se pon o mesmo exemplo, e hai que poñelo.
que é a Audiencia Nacional? Como tribunal de excepción único, non existe ninguna legislación europea, porque é a conversión directa do Tribunal de Orden Público do ano 63, que no ano 77 se convirte en Audiencia Nacional. E que era o Tribunal de Orden Público? Pois era a dulcificación do Tribunal Único de Represión de la Masonería e el Comunismo que existe desde o ano 39. Que non hai continuidade? Non, cambian o nome. E teñen esa habilidade. Teñen a habilidade de convertir o patrimonio forestal do Estado, que expropiou os montes, en Instituto de Conservación de la Naturaleza. Imagínate. Non ven arreglado. Quero decir que con eso é co que nos temos que pelear, pero o realmente importante é identificalo, ¿no? Pero, ollo, hoxe o Pazo de Meirás non é deles. E iso conseguímoslo aquí, e no Parlamento Galego, e co apoio das tres forzas. E iso, para mí, é o que ten máis mérito. Porque en Madrid non o conseguiron ainda. Non conseguiron amañar o que van facer con Cuelgamuros. Aquí sí. E parecía máis difícil. E aí se puxeron de acordo os servicios xurídicos do Parlamento, da Diputación, do Concello de Santiago, os tres partidos do Parlamento, e fíxose. Bueno, pois, ás veces non o facemos tan mal, Está feito a medias, dice que estuvo e que non... Sí, está feito a medias, claro, porque o que non pode facer o Parlamento Galego é impugnar o que faga un tribunal. Eles pleitean no tribunal, o tribunal acepta o pleito e a partir de aí paralizan o resto das actuacións, ¿no? Eso sí, e por eso están nesa situación. Pero xa non é deles. Ahora están pleiteando polo que hai dentro. Non polo Pazo, O Pazo xa non o teñen. Ahora están pleiteando por se os libros foron os que lle roubaron a Pardo Bazán ou son outros. É o que están pleiteando. Ou son deles. Ou se os muebles aqueles os comprou Carmen Collares ou a outra. Pouco comprou. Non compraba nada. Bueno, non sei, porque eu sigo, pero, en fin, a mellor tedes que cenar. Bueno, se vos parece, bueno, en primeiro lugar, iso darvos as grazas. Seguro que temos moitos elementos que vamos aí masticar cada unha, non? Non sei, eu, así, ao mellor un comentario extemporáneo, non? Pero, cando falabas desa minoría, non? Que intenta gobernar desde os seus intereses particulares, e que incluso moitas veces non ten directamente que ver ao mellor con que outros ámbitos ao mellor de homologables, non? No económico e por aí de outros ámbitos señan copartícipes tamén desa idea de beneficio. Eu venme moito esta cuestión do palco do Bernabéu a día de hoxe do IBEX 25, non? Quero dicir que ao mellor hai unha idea que ao mellor non propiamente nin siquiera ao mellor outros outras persoas da clase empresarial de outros territorios ni siquiera señan beneficiados con ese modelo que pretende esa minoría impoñer. Aí está todo o sistema radial de comunicacións que hai hoxe no Estado, o tema todo de, como pode ser incluso enerxético, non? Quero dicir que ao mellor siga habendo ás veces unha minoría que incluso vai contra o desenvolvemento ata empresarial de outros grupos e de outros territorios, non? Non sei, quero dicir, ao mellor é unha cousa que non ten que ver. Non, ten que ver e coincido, porque realmente eu creo que a lección de todo isto, desde o punto de vista histórico e pensando no presente, é que a democracia, que é o goberno da maioría, realmente é unha cousa moi difícil de conseguir. É revolucionario. O sea, o máis revolucionario que podemos ter hoxe é conseguir que a democracia como tal funcione, non? O día que vexamos os eólicos no Guadarrama e na Serra de Gredos, entón a mellor é que xa non manda o palco do Bernabéu. Bueno, moitas grazas a todas as persoas que nos acompañades e a xente que estades aquí de outros colectivos que tamén sodes unha referencia para nós de actividades. Esta actividade promove ao colectivo
daqui de Lourenzá, Asociación Patrimonio Laurentino, que temos varios compañeros e compañeiras aí, pois Fina, Carlos, Vidal, Luís creo que xa se tivo que marchar, sempre anda a correr, non sei, María, a nosa presidenta, non puido estar, Reme, que está tamén ali ao fondo, bueno, e outras veciñas e veciños que estades aquí. Bueno, a idea é un pouquiño seguir traendo actividades de interese, cuestións que nos faigan reflexionar. Eu creo que nos das moitos elementos para pensar, para repensar e para bueno, intentar ter un pensamento crítico tamén que nos leve a esa, bueno, pues a loitar por por dereitos para todas e para todos e por valores democráticos de verdade, non? Temos un pequeno agasallo desde a asociación, ten aí Vidal dous libros, un sobre a historia do noso concello, feito por Manuel Román Ramos, 1000 anos da historia, un veciño daqui de Lourenzá, o bispado de Mondoñedo na Idade Media. Unha tesis doctoral de Carlos González Paz, investigación para Juan Sarmiento, súa tesis doctoral. Historia da provincia de Mondoñedo, que era o bispado, século VI, máis ou menos ao XIII. A nosa provincia. A nosa provincia. Explica o da venta do libro, tamén que é importante. A cuestión un pouquiño é que temos tamén con nós que sempre colaboran con nosas librerías de aquí, en particular hoxe temos que sempre nos acompaña tamén Ana da librería que está aquí ao lado da praza, que fixo un traballo inxente para intentar buscar exemplares, buscando co editorial, buscando coa distribuidora, só había a posibilidade de conseguir 8 exemplares, está esgotado ata unha nova edición, se o queredes está aquí, pero quedan 6. Se alguén ten interese, se esgotan, tamén poderíamos anotarnos para esa reedición, que xa algunhas persoas temos esa idea. Entón, tamén hai esa posibilidade de se alguén quere facerse co libro e ver en profundidade todos eses traballos, tamén está aquí. E nada, moitas grazas e bueno, vamos a intentar seguir facendo actividades que a prol da cultura e tamén do pensamento crítico e un poquinho dinamizar o noso concello desde ese punto de vista. Bueno, tamén temos a Rocío, a nosa alcaldesa aí no medio, e a moitas veciñas e veciños. Moitas grazas por acompañar. Grazas. Gracias.